son Manolo do Pico. En este momento represento a Fundación Terra de Trasancos. Soy Noelia Lorenzo, soy de aquí de Piñeiros. Eu son Xosé Ramón Franco. Eu son Isabel Fernández e son xerente da Asociación Teima de Síndrome de Down. Son Javier Aneiros, teño o honor, que é un honor, de presidir a Sociedade Deportiva Oval de Narón. Me llamo José Luis Casel Prieto, soy vecino de Narón. Me llamo Cristina Martín, soy ama de casa, represento a la Asociación de Vecinos Chafariz. Son Marcelino Doval, a xente conocemos por Marcelino, máis por Marcelino Doval que por Marcelino Montero, o sea, somos presidente da Asociación de Veciños. Eu me chamo Andrés e represento a Asociación de Veciños como vicepresidente. O meu nome é Xosé Manuel Vales, estou dentro do grupo de traballo sociocomunitario de aquí de Sedes. Son José Antonio Pico, vivo aquí en Freixeiro, aquí moi preto do Parque Este. Son o presidente da AMPA do Colexio da Solaina. Eu son Diana Babrino, son traductora. Chamo José Fernández Cervida, son presidente da Asociación de Veciños de San Mateo, secretario do San Mateo Club de Fútbol. Eu chamo meu xío, son, eu era de Ferrol, agora son novo veciño de Narón, vivo aquí na Gándara. Penso que o primeiro é o paro, non? Penso que Narón está pasando por unha... Narón, Ferrol e todas as cidades estamos pasando por unha serie, temos moitísimos parados. A ver, un proxecto de viveiro de empresa, ou sea, montar aquí un pequeno viveiro para formar xente, que non hai puesto de traballo, que non os hai. El poder unificar os polígonos creo que sería bueno para todos os empresarios de la zona, ¿no? Por exemplo, o saneamento da ría, donde Narón ten unha parte importante tanto do beneficio que se pode obter, como evidentemente os instrumentos da responsabilidade da súa situación. As sedes ten as mesmas demandas que ten parte do rural de Narón. Nosotros ahora mesmo unha das demandas que temos e que parece ser que vai empezar este ano é o tema do alcantarillado, que creemos que ven coxo porque non trae auga incluída, e o cual estamos loitando para que veña todo incluído, non? Temos, por exemplo, o alcantarillado, que é unha das cousas que nos está preocupando a Asociación de Veciños. Home, con ámbito parroquial, a ver se chega o alcantarillado unha vez, que hai 1 millón por aí perdido da Xunta que non se dá encontrado. Un servicio de conexión a internet de banda ancha como pode ter pois o centro de Narón. Tamén a ver se poñen dunha vez a DSL, porque somos a parroquia que non temos a DSL. Acaba de salir unha señora preguntándome por iso. Sobre todo las calles, aunque ya han arreglado algunas, pero calles, aceras, no tenemos, en la mayoría no hai aceras. Da nosa zona o que botamos moito de menos lugares ou instalacións ou calquera cousa que se onde ir cos pequenos cando chove. Pois a configuración das rúas, pois os problemas que hai cos edificios, coas alturas dos edificios, co emplazamento dos edificios, con frenar un pouco a locura esta da construcción en calquera recuncho, ¿no? Yo creo que deberíamos de pedir que fueran un poco más justos, que repartan, que hagan, que nos pongan un poquito en igualdad con el resto de los clubs, que no todo sea para la mayoría de los clubs de primera. A demanda da Sociedade Deportiva Oval, feita durante xa varios anos, é que exista un trato igualitario. E que este proxecto da terceira de centro de día poida ser un logro pos veciños do Val, e cando digo do Val, digo de Castro, digo de San Mateo. Vamos facer unha segunda fase, outra aula como esta, para a terceira idade, para a xente maior, para que esteñan de día cando chova aí metidos, non estén por aí diseminados. Debería de haber un centro, aínda que non sexa aquí en Sedes, pero que sea, pois, eu que sei, en Castro ou nun sitio, un centro de día onde non teñas que ir ao alto, onde non teñas que ir a outros sitios e desplazarte á zona urbana. O que fai das persoas a discapacidade é o entorno. Eu creo que desde os medios políticos se podía facer moito máis para que esa inclusión fora verdadeira.